precisamente falando do partido anterior, e colleu a remuda Joselu, que xa foron dos máximos goleadores da categoría a temporada anterior. Ademais, Óscar, un golazo. Non está nada mal ese disparo. É ese primeiro difícil de coller. Por certo, dá gusto ver outra vez imaxes de San Lázaro, sí, señor. Non perdas este segundo. Non se puso nervioso Joselu, No, para nada. Ese lanzamento de falta. ¡Ay! Vaya finalización de categoría. Este o 3-0. A xogada e un gol de rematador. De oportunismo. Boa xogada de Martín e o tanto de Joselu. El xo encargouse de sentenciar o Dorneda. Nada que ver con ese Dorneda da temporada pasada. Recibindo 8 goles nas dúas primeiras xornadas. O gran protagonista da xornada deste novo Compostela, Joselu. Moi contento, non? Sobre todo polo traballo do equipo, porque a semana pasada non conseguimos os 3 puntos como esperábamos, como tiñamos a man ao final do partido, e era importante ganar hoxe e deixar unha boa imaxe para enganchar un pouco a afición, non? Hoxe tuve a suerte de meter prácticamente casi todas as que tuven, pero non queda outra que pensar no partido seguinte e intentar traer os 3 puntos a Malata, non? E José Luque segue ampliando a súa conta. Xume segue. Foron 4 a semana pasada. 4. Aquí xa marcaba o primeiro da súa conta particular. Con 10 conseguiu empatar o partido no minuto 16 da segunda metade. Outro golazo de Joselu. É un killer Joselu, vaya disparo coa esquerda. Para mí un xogador de superior categoría Joselu. El xa estivo no filial do Celta, a ver que coñece a segunda B. 2-0, adivina Óscar. Se marca o Compostela, quen ten que facer gol? De momento Joselu. Joselu leva 7 goles. Puxeros por diante precisamente o propio Joselu, controlou un centro de Uru e superou a Diego. Era o minuto 3. Reparen en como baixa. Fantástico. Eu ao árbitro non lle digo nada en ningún momento. É unha falta bastante clara que nas imaxes vais a ver que eu controlo o balón hacia adiante, me dan por detrás, na cual dous jogadores do outro equipo encarase conmigo. Eu a un deles digo, oye, que malo eres. O árbitro gira, se quítame o cartón vermello, e cando me saco o cartón vermello, eu digo, oye, árbitro, estou falando co outro xogador, e dime, ainda que fales co outro xogador, e nada máis. De encontro, ese balón que vai para Joselu, e o tanto de Joselu, era 1-0. Creo, Gustavo, que imos ver moitos moi parecidos, non? Coa defensa moi adiantada do Alondra. Arriscou seguramente o Alondra, se por aí o Compostela, pois acertou unos pases, eses pases ás costas, e chegaron moitos goles. Podemos hacer outra vez obra de Joselu. O Pichichi de Ribeira, que iguala en goles a Messi, forzou un penalti no minuto 15 e non tivo piedade co guardarredes José Ángel. Atento a todo estaba Freddy, o exadestrador do Alondras, que mañá asinará contrato para sustituir na bancada compostelá a Casal de Rei. Un inicio de campeonato Joselu de quitar o sombreiro. E de feito foi el que ensenón o que abrise a conta goleadora. A acción do Compostela pola banda esquerda, e ese centro vai a ser rematado coa cabeza por Joselu. Boa rematador de cabeza, coa Joselu. E que remata de cabeza, coa perna dereita, coa perna esquerda, marca goles de penalti. E o penalti transformado, como non, por Joselu. Ao ferro de atrás, que dicían os clásicos. E Gonzalo topa o Pichichi Joselu, que non erra na primeira que ten. 14º gol do dianteiro de Ribeira no que vai de liga. Un goliño máis, Joselu, máximo goleador nacional, 14, ha esperado que fai Messi. Que sintes, Soberto, así? Non lle dou trato de non dar importancia, non. Importante era conseguir os 3 puntos porque era un partido complicado, a pesar de que o equipo estaba baixo, porque encadenar 3 vitórias consecutivas sempre é complicado nesta categoría.
e creo que xa estamos entre os 4 primeiros, non? Que é o obxectivo, e bueno, pensar no seguinte partido, que non queda outra que ir semana a semana. O que perderon os locais no medio do campo foi transformado por Louro no inicio dun contraataque no que lanzou a Joselu, e o pichichi da categoría non perdou. Gañou en velocidade os defensas e cruzou un bo disparo para superar tamén o porteiro. 0-1 aos 16 minutos de partido. Un rival que loitaba por manterse con vida, o Compostela acabaría resolvendo de penalti por esta caída de Joselu na carreira con Xusto no minuto 80. O propio Joselu aproveitou para demostrar unha vez máis a súa capacidade goleadora, suma 16 tantos en 13 xornadas. Con 30 minutos e o Compostela superior, Manu inventa un pase para Joselu e o pichichi da terceira marca. 17 goles, 14 xornadas, números fabulosos. Co Cerceda temporada pasada marcou 20 goles. Goleador da categoría Joselu marcou os 30 minutos, marcou na 14ª xornada de liga o seu 17º gol esta temporada. 17 goles en 14 xornadas de liga. O Joselu, que non podía faltar a cita co gol. Non hai partido do Compostela sen que haxa un gol de Joselu. Balón en longo, desmarque de Joselu, control e gol para baixo. Aí non falla. 18 goles, e que é unha cifra realmente increíble, casi a altura de Messi. E este é a xogada do 2-3, o lanzamento de falta de Mariño. Pode tocar o Joselu, eh?